Lorena, chegou o día. Marchamos de Vimianzo. Nesta terra que fai testamento, que acolle os lamentos e anima a olvidar, infectada de sangue usureiro, caciques modernos, mecenas do mal. Vivo dentro dun monte de area tinguido de brea que non limpa o mar, ca esperanza de tomar alento pra ver o momento de nos libertar. Hola, ¿cómo te llamas? ¿De dónde vienes? ¿Cuántos años tienes? Soy Lorena, veño de Vimianzo. ¿De dónde dices que vienes? Veño de Vimianzo, da terra de Xaneiro. Ah, ya me lo imaginaba. Hablan gallego. Que iluminan o loito máis negro que esquecio de... Esa é a nova. Ti pintas ser maja, non? É máis, ten bastante rollo. Sí, podíamos falarlle. Va, veña, imos. Veña. Hola. Hola, eu son Cristina. Eu son Amara. Pois eu falei toda a miña vida en galego e non penso cambiarlo por Vilansada. Xa. Pois eu, cando comecei o Serto, deixei de falar galego unha temporada, por iso da idade do pavo e esas tonterías, non? Pero, a ver, agora xa madurei e xa volvo a falar a miña lingua. Ser auténtica, non digamos. Pois eu crime en castelán, pero últimamente estou optando polo galego, xa que penso que é unha lingua moi fermosa que non debería de caer no olvido e tampouco que a xente se sentise avergoñada dela, a verdade. A verdade é que neste país temos un complexo de autoodio bastante curioso. Xa. Mas ainda seguimos aquí a durar tempestades.